A fonte do Careixo en Cabo de Cruz é un exemplo máis dos numerosos símbolos relativos á ditadura franquista que aínda se poden apreciar en Boiro. O BNG, como xa fixera anteriormente en máis dunha ocasión, reclama a súa retirada, instando o Executivo local a dar cumprimento da legislación vixente nesta materia. Quero recordar que isto mesmo que pedimos nesta moción que acabamos de registrar, o de que se eliminen os restos de simboloxía franquista do noso concello, xa o pedimos en outra moción no ano 2016, quero recordar que foi aprobada en pleno por unanimidade e, pasados os anos, estamos en 2019, seguimos iguales. Esa simboloxía, por desgracia, sigue aí, e o que queremos é reiterar que instar ao goberno do PP de Boiro a que a retire dunha vez por todas. Tanto PP como PSOE, noutros casos, que son tan legalistas, son tan constitucionalistas, tan de ter que cumprir as leis, que para eso están, pois vese despois na práctica que hai moitos casos nos que, evidentemente, aplican ou non, pois según lles conveña. Os nacionalistas van máis alá e solicitan tamén a institucionalización do 17 de agosto como Día da Galiza Mártir. Dende o BNG de Boiro xa conmemoramos aos nosos veciños e veciñas represaliadas nesta data cada ano, e o que pedimos é que se institucionalice ese día para que se fagan actos públicos pois de reparación dos nosos veciños represaliados. Que queremos para as víctimas xustiza, verdade e reparación, evidentemente.